Iniciamos esta... Bueno, bo día a todas e a todos. Estamos aquí para presentar a 21ª edición das Xornadas de Lingua e Literatura. Ana Rodiño, que é a secretaria da Formación da Cigansino, e o Anxo Louzao, que son o secretario nacional da Cigansino. Bueno, a razón, como decía antes, é presentar publicamente o que son as 21ª Xornadas de Lingua e Literatura, que se van a levar a cabo durante o día 29 e 30 de abril na Facultade de Ciencias da Educación en Compostela, nun programa que podemos decir denso, intenso e na medida en que pretendemos abarcar moito en pouco tempo, xa que estamos imposibilitados, como é coñecido, a poder realizar formación do profesorado dentro do que é o horario lectivo e que, por lo tanto, estamos condenados sempre a facer a nosa actividade, a nosa formación, pois fora do horario lectivo. Tamén vanse levar a cabo estas xornadas nun escenario de preocupación pola actual deriva que ten esta Consellería de Educación en relación coa formación do profesorado, xa que única e exclusivamente está ofecado, obsesionado por formar ao profesorado en linguas estranxeiras, nomeadamente en inglés, e nas novas tecnoloxías, sin deixar de termos en consideración a necesidade de formarse nestes dous ámbitos. O que é certo é que a función docente abrangue moitas máis temáticas, moitos máis aspectos e, sen lugar a dúbidas, todo o que ten que ver coa formación didáctica, todo o que ten que ver coa innovación educativa, todo o que ten que ver co noso idioma, ca galeguización, queda realmente esquecido, olvidado e mesmamente podemos decir perseguido por esta Consellería de Educación. Aí temos a convocatoria de licencias por estudios que por primeira vez pretende deixar fora as licencias anuais no que ten que ver coa investigación, coa innovación que corresponde ás tesis doutorais ou mesmamente no que ten que ver tamén coa elaboración de materiais curriculares no noso idioma se non son digitais. Esa estreita mira que ten do ámbito educativo da nosa formación, pois, sin lugar a dúbidas, de alguna maneira temos que ser nós, a Cigansino e máis a SPG, a que suplamos esa falta de amplitude no que debe ser a formación do profesorado na súa máxima extensión. Iso tamén un aspecto no que me estaba a referir é o desleixo desta administración educativa en todo o que ten que ver co noso idioma, e mesmamente a súa persecución para que forme parte da materia, do idioma vehicular no ensino. Así estamos asistindo a que se están aprobando os currículos de distintos ciclos formativos de formación profesional e no cal, pois, a Consellería non fai, ni moito menos, nin é receptiva as propostas que nós lle facemos que, como mínimo, deberse trasladar a estes niveis educativos, este ámbito do ensino, pois, que o 50% dos módulos profesionais tuveran que impartir en lingua galega e que tamén este profesorado, pois, realmente tuvera competencia no noso idioma e o alumnado rematar os estudios tendo un coñecemento específico do que é o vocabulario de cada ciclo formativo. Cuestión que non está sendo ni moito menos receptiva e que, polo tanto, os planos de estudios que se están aprobando serán planos de estudios que a presencia do noso idioma como lingua vehicular será inexistente. Neste contexto, nos, como dicía antes, de alguna maneira elaboramos un programa que pensamos que dá resposta por menos a certas necesidades que hai e a certas demandas e tamén desde unha perspectiva diferente co que ten neste momento a propia administración educativa. Daí que a lingua, o seu estado actual, a súa situación, o seu diagnóstico sea un tema
central. Imos ter unha mesa redonda que despois, bueno, en todo caso dará xa información máis pormenorizada pois Ana. Digo que vai ser tanto o seu diagnóstico como cales son as perspectivas de futuro, vai ser un tema central, non? Pero tamén van ser temas tratados durante estes días, todo o que ten que ver con escritores importantes, como é a dedicación deste ano ás letras galegas a Lois Pereiro, ou escritores tamén como Manuel María, Castelao, Rosalía, serán tratados, estudados desde distinta perspectiva, que van dar cabida estas xornadas a distintos escritores, a distintos investigadores, críticos, profesores e profesoras e escritores que de alguna maneira eso van dar van trasladar a súa sabiduría, a súa investigación en relación con estes escritores, non? Tamén, bueno, durante estes 2 días continuaremos xa coa modalidade do escritor, o escritor fala da súa obra, porque pensamos que é a mellor maneira de que o proceso creativo dos escritores e escritoras galegos pois teña cabida nunhas xornadas desta entidade, non? E tamén, bueno, non nos esquecemos de que, como antes decía, que este ano o Día das Letras Galegas se dedica pois a Lois Pereiro. O acto inaugural terá a presencia do seu irmão Xosé Manuel Pereiro e tamén de Manolo Rivas e do músico Manuel Clavijo Marcos, non? Eu xa para trasladarlle xa a palabra a Ana Rodiño, en todo caso decir que, bueno, este é un espazo evidentemente de reflexión, de intercambio, de mutua formación, podemos decir, entre todos os que son profesores e profesoras de lingua galega, e que, como decía, pois hai tamén un tempo e un espazo non só para a lingua, para a sociología, para a sociolingüística, perdón, senón tamén para a nosa literatura, e tamén para un espazo para o teatro e tamén as novas tecnoloxías e a importancia de fornecernos de novos, de recursos tamén da nosa lingua no que é o uso das tecnoloxías, das novas tecnoloxías, non? Eu, pois nada máis, paso a palabra a Ana, e iso un pouco de conclusión que pretendemos xa con esta historia que temos detrás, que podemos decir de alguna maneira coa presencia e o asentamento que teñen estas xornadas, que son un punto de referencia sin lugar a dúbidas para o profesorado galego da materia de lingua e literatura, aínda que tamén sobrepasa esta propia materia, da medida que participa outro tipo de profesorado. Quería decir que, bueno, que un pouco como resume, como conclusión, que tal como iniciaba, que lamentablemente estas xornadas pois se quere collen máis énfase, máis importancia, porque estamos nun momento que o noso idioma realmente está moi aminorado no que é no ámbito do ensino, e estamos tamén nun contexto no cal pois a Consellería de Educación ten como obxectivo primordial a súa persecución e facelo invisible, inviável como lingua vehicular no ensino, non? E nada máis, eu se paso a palabra a Ana Rodiño, que vai explicar máis polo miúdo todo o programa que vai contar estas xornadas do día 29 e 30 de abril, non?